Ola a todos. Cada vez que imos a unha cidade descubrimos que entre o tráfico, os edificios e todo ese estrés que nos invade, a música tradicional sobrevive para nós é unha alegría. Hoxe imos camiño desta cidade que teño detrás, a Coruña, porque aquí os gaiteiros vellos seguen en activo. De feito, se algún día pola tarde vos achegades ao pé da Torre de Hércules, ali por onde están os campos de fútbol, seguro que podedes oír muiñeiras, jotas, mazurcas ou pasodobles. Un dos que toca é Antonio Mato, protagonista do Alalá desta noite, un gaiteiro de Silleda que ten 88 anos e leva tocando desde que tiña 12. Estivo moito tempo en Cántigas da Terra e tamén foi o fundador do grupo Os Mato. Dixéronme que era un home moi guapo, que tiña así como porte de galán, tipo Paul Newman, Gregory Peck, en fin, eu non sei se Paul Newman tocaba a gaita, pero Antonio Mato sí, e toca moi ben, e ídelo comprobar de contado. Este é el, Antonio Mato, o galán protagonista desta historia, a súa historia. Comezámola polo final, por esta estea familiar na que o gaiteiro comparte cos seus fillos un dos seus bens máis prezados, a música. E canda esas melodías veñen os recordos, as vivencias, os momentos de alegría de toda unha vida. Aos seus case 88 anos, a Antonio gustalle repasar o que colleitou nos 25 anos que pasou en Cántigas da Terra, na Coruña. O tempo da banda de gaitas coa que tocaban a Mili en Ferrol, ou os anos nos que percorreu as festas co grupo Os Mato, no que Antonio, orgulloso, tocaba cos fillos pezas que el mesmo compoñía. Antonio sempre foi un home de ideas fortes e notas claras, meticuloso, arteiro. Empeñouse en deixar a terra para traballar de carpinteiro e conseguiuno. Quería ser pai e acabou por ser o parteiro dos seus 5 fillos. Propúxose ser gaiteiro e foino e seguiu sendo, e niso non hai Gregory Peck que se lle compare. Este é o Antonio todos os días. Todos os días ten un momento para descargar adrenalina coa harmónica. O mesmo coa harmónica, que colle 2 palillos e toca aí nunha banqueta. E todo o día está pensando na música. Mira, estás estupendo, Sí. Sí. Son 88, Pilar. Son 88, por iso digo que estás bárbaro, non? Ando nos 89 xa... Ando envolvendo os 89. Pero estás ben. Estou, non me queixo. Estás ben físicamente? Por que me queixar de nada. Sabes o que me dixeron? Que tiñas así... que eras moi guapo. Se me quita o coñero. Dixeronme, é un home moi guapo, así tipo Paul Newman. Non sei se é iso, pero me teñen comparado con outro actor de cine. Ai, sí? Sí. Biches, como tes porte de galán. Xa que falamos de que Antonio ten porte de galán, direivos que ademais se comporta como tal. Eu, desde logo, caín rendidiña aos seus pés e xa descubriredes o porqué ao final do programa. Porque o señor Mato de entrada parece serio, calado, pero claro, leva sendo gaiteiro desde neno, desde o día que fixo unha frauta coa cana da vasoira que lle roubou a súa nai. E iso imprime carácter. A pillería dun gaiteiro nunca se esgota, non importa o momento nin o lugar, na rúa ou na carnicería, sempre acaba por sair. Antonito, te están grabando. Hola, Ana. Antonito. Anita.
ternera picada como sempre, e un cacho de queijo de arzúa, para que se de arzúa. Queres que che cante a canción hoxe? Sí, por favor, pero pórtate ben que te está grabando. Todo tuyo. Ana María la guapa. Pórtate ben. Ay, que moi bonita eres. Que queres me der? A ver, Antonio. Pórtate ben. Acaba. No, acaba ti, que a canción é túa. Pois canta, mami, agora, xa Por postes. meterme con ela, non? Cántanos aquí a canción das carniceiras. Se te chamaras Ana María, Pero fago que me chamo Ana María, pero va? ela chamase Ana María. Vale, pois, Fago que te chamas ti Ana María. eso. Pero vouche cantar como é, e despois cantoche como te canto ela. Vale. Ana María la fea, que desgraciadita eres, que aunque te vistas de seda, nadie en el mundo te quiere. E a outra cantolle, a carniceira. Ana María la guapa, que me dera estar un día inteiro contigo Sigue. na cama. Mira, despois tamén tocaches na Mili. Cando foches a Mili, a onde foches a Mili? Foi a miña salvación, Pilar. A onde foches a Mili? A infantería do Marín do Ferrol. A Ferrol. E foi a 3 túa anos e salvación. medio ali amarrado. 3 anos e medio? Por culpa da guerra mundial. E viñan quintas, pero os vellos non nos botaban para casa. Seguíamos ali. E por que dis que foi a túa salvación, a gaita? A gaita. Porque había ali, era o cuartel ese de moita instrucción. Se chama o cuartel dos Dolores. Dos Dolores. Mira, marchaba a fuerza a mañán, se cadra 25 kilómetros. E iban cas ametralladoras e Con con todo. todo, sí. E a noite viñan por capitanía e ali íamos nós esperalos, a banda de música máis a sección de gaitas. E pasaba un co trípode da metralladora ao lombo, estábamos os gaiteiros tocando e dixi, así defendede vosa patria, cabros, tocando na gaita. Dicíamos eso? Así defendede vosa patria, cabros, tocando na gaita. A mí que era un pouco de envidia, Antonio? E dixen, Severino, era chamado Severino, hai que valer. Señor Matos, lava con estaca. Señor Matos. Ai, Pilariño, me cago na pineta. ¿Qué? ¿Cómo andamos? Que sabes, arrimado un pau. No, ahora estás de pé, no estás arrimado a pau. Ahora no estás arrimado a pau. ¿Qué tal, hombre? Atoparse cos compañeiros Vilariño e Taboada é para Antonio revivir unha época maravillosa, porque tanto el como a Vilariño foron dous dos míticos gaiteiros dun dos coros máis importantes e antigos da historia de Galicia, Cántigas da Terra. Outros grandes gaiteiros como Xesús Vázquez xa morreron, por iso as emocións dos recordos fanse moi intensas e ás veces, inevitablemente, un pouquiño tristes tamén.
pero todo segue aí. A primeira ficha do día que entrou, as anécdotas das actuacións, a música. Foran case 25 anos no grupo nos que Antonio percorreu Galicia de punta a punta, case toda España e medio mundo. Agora, cando volve aquí a este lugar no que pasou tantas tardes da súa vida, os recordos rebulen outra vez. Entre os compañeros de antes e a xente das novas xeracións de cantigas, Antonio recupera momentos imborrables. As risas e o cansazo dos ensaios, a complicidade, a ilusión por unha peza nova, os preparativos das moitas viaxes que fixeron e, sobre todo, as que facían a Francia o Festival Intercéltico de Lorient. Aquelo sí que era toda unha aventura. E viaxastes moito por Europa. Íbamos case todos os anos á Bretaña. Todos os anos íbamos á Bretaña francesa. Mira, por que ibades todos os anos alá? Pois, non Bueno, sei. porque vos invitaban, obviamente, pero... Invitaban alá, sí. Porque lles gustaba especialmente a música que facían os gaiteiros de aquí. claro. Que vos decían? No, e ademais, mira, cando nos poñíamos a tocar os gaiteiros de aquí por nosa conta, cando estábamos a mellor en reunión para ir facer un desfile ou eso, estábamos tocando por nosa conta. Os escoceses, máis os dali, poñíanse escoitando o que tocábamos, nos piezas de muiñeiras e jotas e cousas destas, que eles non tocan deso. Eles tocan marchas militares, non máis. E chamaballes a atención E as pezas que chamaban a vos atención, tocabades. mira como tocábamos nós, sí. Botabades un montón de días. Sí, estábamos un mes. Un mes. Estábamos Un mes, 50 Un mes por aí adiante. homes e mulleres Sí, de sí, viaxe. sí. Homes e mulleres. E que ben non debíades pasar. De maravilla. De maravilla. Hasta facíamos aduanadas e todo. Que aduanadas facíades, a ver? Porque un dos gaiteiros chamaba a Jesús, ao deitarse a dormir, non despertaba, era como unha pedra. E un día agarrámoslo, e levámoslo a litera despaciño, e fomos a levar onde estaban as mulleres. Levástelo ao medio das mulleres? Sí, onde estaban as mozas. E pola mañán, ele despertou. E despertou no medio das mulleres. E dixo, estou para iso. Se xa vira o local de Cántigas da Terra, é importante para Antonio botar unha peza con estas gaitas en sol adaptadas ao coro, pois máis aínda. Con elas, ademais de gañar certames internacionais colectivos, tamén gañou a medalla de ouro Perfecto Feijóo pola súa traxectoria en Cántigas, un auténtico orgullo gaiteiro. El coro galego Cántigas da Terra otorga a Antonio Mato Real la medalla de Perfecto Feijóo por su comportamiento y su labor en Cántigas da Terra. ¿Qué te parece? Considero un gaiteiro... Non son eminencia, pero vou tocando. Como se chamaba a túa muller? Laura. Laura. Enamoráchela tamén con música? Non sei como se namorou de min. O que tal, que se namorou que
fomos a unha festa, e bailamos dúas bailas. Depois, bueno, vou-te deixar, porque como llevas os teus compromisos por aí, eu non quero enredarte. Non, déixate estar, déixate estar, non. Todo gusto contigo, déixate estar. Así digo ela. E de vez en cando dicía, bueno, déixate agora. Non deixe, a mãe incluso me collía, non te deixe. Iso que lle gustaba moito, eh? Pois é iso. Foi desde aquela. Oye, lo mereces tamén, coño. Son moitos anos tocando a gaita me cago na puñeta. Ou non? Pois un lobo, claro, eres unha institución xántica gaita. Gañar a vida como gaiteiro sempre foi difícil. Antonio sabíao, a gaita non abondaba e a terra tampouco. Así que un día colleu a muller e os fillos e marchou á cidade, a Coruña. Buscou traballo de carpinteiro. Non tiña experiencia ningunha, só un curso de carpintería nunha academia acelerada, como el di. Pero coñeceu o dono dun taller e coa súa recomendación, algo que xa daquela estaba moi de moda, foi a unha entrevista de traballo co encargado. Digo, mire, veño de parte de don Juan, Que era o jefe. que era o jefe. Sí. Se me pode dar traballo aquí. E se me dou unha patada. Dixo, bueno, don Juan é moi boa persona, pero que mando aquí son eu. Anda. E logo. Dixo, bueno, que sabe facer? Dixo, pois, se quere, fago unha silla. Dixo, pois, fago unha silla. E levoume un día. Un día facer a silla. Levoume un día a facer a silla. Deixei-ne quedar con os torniquetes á noite, e dun outro día, volve que teña os torniquetes, tiña unha lixadura por aí, e dixo, aí ten a silla. A un cargado. Dixo, bueno, a silla está ben, pero levou moito tempo. Un día. E dixen, eu chamo-lle Pepe, mire, señor Pepe, se usted me manda facer agora un cento de sillas, esa plantilla váleme para todas. E colleute. Aí dou unha razón, sí. É que eu, sí. Entón xa me dixo, bueno, poñas aí nos bancos e poñas a traballar. E ali estuveches 30 anos. 22. 22. Sí. E un día dixeches que marchabas. Sí. Pero foches tan radical que non acabaches nin a porta que estabas facendo. Ois, Que? non foi tan tajante, Pilar. Pero a mí dixeronme que eras un home tallante cando dis, marcho. Sí. E por que Pideume de favor, estábamos nunha obra, unhas portas blindadas que fixéramos no taller. Eu andaba eu sola sentando nelas, e outros andaban dous. E eu sola sentaba tantas portas como aqueles dous. E cando ia marchar, primeiro preguntou aos compañeros, dixo, "Bene, Mato, é verdade que se vai?" Sí, eu disse que sí. Entón veu a min e dixo, "Antonio, e non podía esperar a acabar a obra?" Si ou non. Bueno, a porta acabáchela, pero a obra non. Puido ser o feito de que Antonio se criou con 9 irmáns ou ao mellor o ser pai de 5 fillos, pero o caso é que ele está acostumado a poñer orde e dirixir, e se hai que organizar o equipo de Lalá, pois tamén se fai. Ponte na esquina e pilla hacia aquí. Enfoca ya que cae lá. Levo feito máis cestos e regalado cestos a cantos hai por aí. Me parece que non hai nadie que non teña un cesto meu. Queres levar un? El apaña todo. Vas, mirade, este é o cesto que fixo Antonio, porque fai de todo. E estas partes de aquí, isto de que é isto? Esas son cintas de donde viñan os lotes cando fixeron o paseo marítimo. O material que viña. E viña atado con cintas destas. Do terrazo, da plaqueta do paseo marítimo. Sí, dixeño o cargado. Mire, eu podía coller cintas destas. Si, hombre, collas todas. E como se te ocurre coller as cintas para facer cestos? Pero, Pilar, se tes que ir a unha carballeira, se tela carballeira. Se non Mira tela que ter a carballeira, carballeira. a outra non podes ir. Non vas a roubar os paus. E dixen eu, e mira ti, as lazas por cestos sin ter que facer traballo ningún, mas que están feitas. E aí estés. Aí o tendes, con cu de lata. E logo.
Mira, tuvestes 5 fillos 5 fillos. e ti foches o parteiro dos 5. Así mismo é. E quero que mo contes, por favor, como é isto de que foches o parteiro dos 5? A ver. Como é? Sí. E ademais teño pillado as miñas prisas, oites? Por canto un dos fillos estaba peneirando e díceme ela, Antonio, non sei, pero me parece que vou ter un neno. E dixo, espera, Concho, deixame acabar de peneirar, mas de masal. Espera un momentiño. Dame tempo. Pois dou-me tempo de acabar de amasar e peneirar, fui buscar unha manta, tirei na ali na cociña mismo, Despois axudácheme con todo. saqueillo, atei o ombligo, separeinos, levar a ela máis ao neno e a camiña. E despois lumo ao forno para seguir cocendo. E non che daba medo, Antonio? Ningún. Ningún. E por qué? Medo de qué? Non sei, que podía pasar algo. Como medo de qué? Que podía pasar? Estásme contando de verdad que me estou quedando alucinada. E por que non creíba? Home, pois porque para o escoitado eso hoxe en día é un pouco raro, Antonio. Ahora sorpréndenos. Sí, bueno, Ahora, pues, de repente, pois eso, cando unha muller pare, é todo moito máis. Hai que levar ao hospital. Nada. Eu fui un porteiro dela de todos os fillos que tuve. O sea que cando naceu o quinto, xa o primeiro xa case axudaba. Claro. Sí. Pois é unha persona moi afectiva, a súa afición máxima, por suposto, que a gaita. É unha persona desinteresada, e, bueno, sempre foi un referente para todos os fillos. Cando chego xa, o primeiro que facemos, bueno, a ver, pon aí desa boa música e vamos a dar aquí unha volta. E enredamos aquí un pouco, el tocando o armónico ou acompañando coa batería. Non sei se están aquí os palillos. Sí, están aí as roquetas. Aí está. Javier, o fillo pequeno de Antonio, comparte co seu pai esa tendencia ao sorriso amable e a simpatía natural. O sangue de gaiteiro que deulle o irmán maior, a Xosé Antonio, precisamente o que vedes ca gaita. Outro irmán, Alfonso, herdou o sentido do ritmo e a afección polo tambor. Xuntos formaron os Mato da Coruña e durante moitos anos tocaron en centos de alboradas. Din eles que tocaron por case todas as parroquias da provincia. Os Matos eran moi coñecidos e tocaban pezas que compoñía Antonio. Algunha desas pezas, como as marchas procesionais dos Matos, tocanas agora un montón de grupos. Buenas tardes. Como están ustedes? Velaquí os tendes agora, son os mesmos que vimos na foto de antes, pero algo máis experimentados, iso sí. Pai e fillos, Xosé Antonio, Javier e Alfonso, xúntanse para ensaiar e botar unhas pezas. E a eles sumouse Raúl Galego, amigo incondicional da familia. Así que este é un día especial, porque facían 15 anos que non tocaban xuntos. Así que imaginade como están. Por fin os Matos volven a ensaiar xuntos, con moitos nervios, pero en plena forma. Moitas veces tiña que tirar por nós casi das orellas para ir a ensayar, pero levábanos. O sea, é un hombre que te convence. Vai moitas cancións que non as daba collido, ponlle empeño hasta que a saca. É capaz de pasar sin dormir, pero el saca a canción para diante, como sea. Entende? Que dicían por aí que erades moi vos e que vos quería contratar todo o mundo. Mire, eu non sei se éramos moi bons, pero nunha ocasión estábamos 3 grupos en San Pedro e dicen uns... Os Matos van con nós. E dicen, non, van con nós, que xa foron sempre e van con nós. Además, imos polo centro da parroquia e van con nós. Dicen, non, van con nós. Pero mandaron os que mandaban, dicían, non, van con nós. Os Matos van con nós, que imos polo centro da parroquia e van con nós. E dice un dos outros grupos, a ver este que rifalos, a ver a quen lle toca. Que patio, está saleu a un ensayo. Sí. Despois de tantos anos sin tocar, parece que... Cando é así un pesebre, parece que todo o mundo se apunta, non? Se fóramos para ensayar as patacas, non, pero bueno, basta que sea un homenaxe aquí ao meu pai, pois... Cambia a cousa. Estar algo xuntos, ensayar un pouco e facer algo de patria, non?
Antes farei parte. Bueno, ahora, si os parece, quero hacer un brindis. Un brindis, levanta la copa, pues. Hombre, por todas las parroquias que nos aguantaron. Para que no nos den unas pedadas que andaban por ahí. Las comisiones de festas. Sobre todo, sobre todo algunhas que eran largas e outras anchas. Había moi anchas. Anchas ou longas, tanto eles como as noras están moi agradecidos. E así rematan as merendas familiares dos Matos. Non dá tempo a baixar o xamón e xa está Antonio sacando a gaita. Hai que decir que esta intensidade no ensaio ven en parte do propio orgullo gaiteiro de Antonio, que o deu todo para que as actuacións no Alalá saísen como el lle gustan. Porque sexa con cánticas, ca familia ou só, Antonio Mato é ante todo gaiteiro dos de antes, con carácter, con oficio. Estamos pois, no campo de deportes da área da Torre de Hércules. Aquí veñen pois, rapaces, equipos e clubes a entrenar. E desde hai unha temporada xa bastante graciosa. Veñen aquí os amigos da gaita, Mato e amigos. Eu veño a acompañalos un pouco, porque máis ben é un lecer deles que o que están gastando aquí en tempo e aforro non merecido. Sabes, que mentre estén aquí non van ao médico. Quedan case sempre despois de comer, nos campos de fútbol da Torre, en plena cidade da Coruña. Ese é agora o lugar dos ensaios dos Amigos da Gaita, un grupo fantástico formado por excomponentes de cánticas, músicos de profesión, amigos. De momento aínda non recibiron nunca un balonazo grave, pero é un risco asumible, porque a paixón coa que estes homes veñen a ensaiar os campos da Torre transmítese desde as bancadas ata o mesmísimo centro do céspede. Un día pideunos un monitor. Miren, estábamos tocando. Non podían ir tocar a outro lado, hombre, porque aquí os rapaces, en vez de atenderme a mí, están bailando. Os que estaban ali entrenando para o fútbol? Sí. Non podían ir tocar a outro lado. Bueno, agarramos e marchamos. Pero viña de fora un dos que manda ali. Non dixo nada, viña para dentro. Un dos que manda ali no fútbol. E volvemos para dentro. E dixeme, mire, ten que aguantar, que a nós mandanos que estemos aquí. Dixe, bueno, pois... Terán que adestrar a ritmo de mulleiro os rapaces. Picado para diante. Pero é verdad. A mellor están entrenando e algún rapaz colle vai arriba de mulleiro. Que bo, eso está ben. Sí, sí. Por que me gusta tocar aquí? Non, porque sempre hai xente ando a tocar máis que aquí. Vimos a divertirnos nós, mas a divertirnos os demais. Así facemos dúas cousas a un tempo.
estás ben físicamente, estás ben en todos os sentidos, De como vou queixar eu? sigues tendo aspecto de galán, vives no terceiro, subes 55 escalóns cantas veces ao día? Moitas. Moitas. E ti quen che dixo que tiña 55 Ai, estuve-te escaleiras para subir? espiando. Quen che dixo? Estuve-te espiando. Pois 55 escaleiras teño que subir a baixar moitas veces. Non hai xito para ascensor. Pero ainda máis subo no do cuarto, que teño que subir máis que eu ainda. Eso é verdad. Tengo unos ascensores estupelados. Xa chegamos. Probablemente sexan as ganas de vivir as que o impulsan por estas escaleiras cada día. De carácter serio e retranqueiro, Antonio Mato válese por sí mesmo cunha curiosa elegancia no xesto e na forma. E aos seus 88 anos, este gaiteiro da Coruña segue vestindo o seu porte natural de actor cos fíos dourados da galantería clásica. Vou a contar un segredo. Cando chegamos aquí, e nos coñecemos, Antonio deume un abrazo. Sí. Tiñamos gana de coñecernos, Sí. os dous. Deume un abrazo e deume algo máis. Bueno, iba a me dar algo máis, e dixen eu. Sí. Deixámoslo para despois. Porque cando Doiches o reloj. Ahora Chegou é o o momento, momento. ahora que están todos de testigos, porque eu quería, claro, que isto se vira, Non me digades que non é un galán. Por Newman non será, xa quixera por Newman. As flores deben estar sempre xuntas. Sí, E estas son dúas, e contigo tres. 2 rosas e un carabel. Moitas gracias, Antonio. Moitas gracias por todo. Que bonito, que bonito. Despois que me dar. Bueno, xa está. Tiña Acabamos. ganas de darte un abrazo, Anda.